En canto aos restos materiais que foron aparecendo durante a intervención, encontramos pois dende líticos, a cerámicas, a algúns metais. Entre os líticos encontramos a xa famosa idoliña, que podemos ver que ten as marcas das percusións. Apareceu tamén esta tapa, esta ficha, tamén de xisto, igual que a idoliña, as marcas de percusión. En canto a cerámicas, temos dende as máis modernas, tamén temos estas de tipo prehistórico, xa vedes que non son anacos moi grandes, a pasta é así máis avermellada, esta ten unha cor un pouquiño máis ocre, e xa estaríamos falando pois de cerámicas de tipo prehistórico. Obviamente non podemos dar unha cronoloxía exacta, pero sí que sabemos que as podemos localizar no Neolítico. Dentro dos materiais xa metálicos encontramos este cravo de ferro, que tamén dá fe, como dicíamos antes das cerámicas máis modernas, do saqueo do túmulo.